Boas amigos, benvidos a un novo capítulo de Dentalk. Son o doutor Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, periodoncia e implantoloxía. Hoxe imos falar sobre a carie dental. Mentres que nos adultos é a enfermidade periodontal a principal causa da perda de dentes, nos nenos e novos é a carie. Por este motivo, tratar de previla é unha parte fundamental para manter unha saúde oral axeitada. A carie dental é unha enfermidade infecciosa provocada por unhas bacterias que existen na boca. Cando consumimos produtos azucrados ou hidratos, estas bacterias fabrican durante o seu metabolismo uns ácidos capaces de destruír o esmalte dental. Unha vez que a carie penetra no esmalte, o seu avance é imparable, posto que a dentina, que é a estrutura que está debaixo do esmalte, é moito máis frágil. Se non se atalla a tempo, a carie pode invadir a pulpa, o nervio, provocando a típica dor de moas. Se isto ocorre, sería necesario realizar unha endodoncia da peza ou matar o nervio, ou mesmo extraer o dente se está moi afectado. Hai varias causas que poden provocar o desenvolvemento das caries, e coñecelas pode axudar a traballar na súa prevención. O esmalte dental é a estrutura máis dura do corpo humano, máis que o oso. Con todo, a calidade do esmalte non é igual en todas as persoas, polo que a xenética de cada un vai determinar a resistencia ás caries. A placa dental é esa materia branco-amarelada que se deposita sobre os dentes cando non se cepillan axeitadamente. Esta placa compónse de bacterias, restos celulares da boca e residuos de alimentos. Se permanece moito tempo sobre os dentes, isto pode terminar danando o esmalte. A alimentación é un terceiro factor fundamental no desenvolvemento da carie. Os alimentos doces e pegañentos son ideais para engordar esas bacterias, posto que os hidratos de carbono son a base fundamental na súa dieta. Entre as comidas carioxénicas inclúense o chocolate, as galletas, a bolería, lambetadas, ademais de certas froitas e refrescos. Explicado xa o que é a carie dental e cales son as súas causas, é o momento de falar de como evitala. Aquí deixámosche algunhas medidas de prevención da carie. Levar unha hixiene dental axeitada. Como dicíamos, a placa bacteriana é unha das causas da carie, polo que evitar a súa formación é unha das medidas máis efectivas de prevención. Para iso é fundamental realizar un bo cepillado, utilizando a técnica axeitada. O tempo axeitado é un cepillo en boas condicións. Así mesmo, recoméndase ás persoas predispostas utilizar medios auxiliares para os espacios interdentais, como o fío dental, os cepillos interproximais ou o irrigador. O flúor aumenta a dureza do esmalte e o seu uso é especialmente recomendable cando se están formando os dentes. Aínda que en algúns casos é conveniente reforzar o consumo de flúor, normalmente co que contén auga corrente é suficiente. Outra medida de prevención para o desenvolvemento da carie pasa por seguir unha dieta axeitada, controlando o consumo de produtos carioxénicos como os anteriormente citados. Se se consomen, o cepillado de dentes aínda debería ser máis exhaustivo. Seguir as medidas de prevención pode axudar a controlar a aparición da caries, pero, se esta desenvolveuse, entón é necesario tratala. O empaste, as incrustacións e a endodoncia son os tratamentos máis frecuentes para a carie dental. A solución máis común para a carie dental que non chega á pulpa é a restauración con composite, coloquialmente denominado empaste ou obturación. Estas obturacións poden realizarse en distintos materiais, sendo os máis comuns as resinas ou composites. Se a destrucción da peza é moi grande, outro tipo de tratamento son as incrustacións. Nelas, tómase un molde da zona para reconstruir e fabricar a incrustación que se cementará ao dente afectado, como se dunha peza de quebracabezas se tratase. Cando unha carie en estado avanzado xa afectou a polpa, o tratamento a realizar sería a endodoncia. Neste procedemento, mátase o nervio do dente para posteriormente enchelo con distintos materiais. Como vedes, a carie dental é unha enfermidade moi común, pero facilmente evitable e reparable. Por iso, neste espazo non queremos deixar de recomendar que leves unha hixiene e unha dieta axeitada e que visites ao teu dentista con regularidade. A túa saúde bucodental agradeceracho. Se che gustou este vídeo, suscríbete á nosa canle e se tedes algunha dúbida, podedes deixalas todas nos comentarios dos vídeos. Moitas grazas!